Porque son tres puntos, un campo donde no van a ganar todos los equipos. Además, un Guijuelo que viene reforzado moralmente del último resultado. Sí, sí, sí. Vamos, que xa temos o Racing tamén, bueno, pois por aí intentando chegar aos postos altos. Bueno, a verdade é que hai moitos equipos que de momento está cousa sen definir, quen pode chegar, non? O meu creo que o Racing ten moi bo plantel. Cando que vin co Fabril en directo, a min gustoume moitísimo. Cae un pouquinho na segunda parte, pero a min gustame o xogo que quere practicar o Racing, non? Bueno... Por certo, para aclarar, neste partido, os que van de verde son os do Guijuelo, eh? Sí, é un equipo que lle gusta combinar, que traballa moi ben en campo contrario, e cando ten o balón aí nesa zona é un equipo moi perigoso. Será un rival, Rubén, tamén o Racing de Ferrol para estar aí entre os cuatro primeiros? Seguro, a mí tamén é un rival que gusta moitísimo, que practica un fútbol moi atractivo, que é capaz de tener o talento suficiente para facer unhas combinacións nos últimos metros boísimas e, ademais, este ano está tenendo unha solidez defensiva, moita estabilidade defensiva, o Calo fai un rival moi perigoso. Agora mesmo é un equipo dos que máis me gustan da categoría. Bueno, pois gañou o encontro cun gol de Pablo Rey despois de varias oportunidades. O Racing finalmente conseguía marcar no minuto 9 do segundo tempo. Bonita xogada, eh? Se pase aí moi estilo Iniesta. Pablo Rey, que facía o único tanto do partido para un Racing que, despois desta victoria, sitúase con 11 puntos na taba clasificatoria. Gol fantasma, moi complicado. A ver se o vemos. Imposible. Imposible. Por iso os árbitros están tan contentos con nós, como só temos unha cámara nalgúns partidos. Non se pode saber se me equivoco. Rubén, iso pasa. É complicado. Son situacións moi difíciles. Para o árbitro, pero bueno, forman parte do xogo. Mientras o VAR non entre na primeira, segunda, e xa chegará a segunda vez, os entrenadores de barandilla tendremos que seguir imaxinando se seguir ou non. Aunque moitas veces é unha justificación para os adestradores. Claro, claro. Os adestradores...